Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días. Bueno, aquí estamos como desde 1950, o 3 de setembro de 1950, pois desde aquela todos os domingos, sempre en Galicia. E como non, hoxe 24 de maio do ano 26. Temos moito frío, verdad, Ana? Moito frío xa entrando no inverno, non nas datas, pero sí na temperatura. Exactamente, 10 grados, según Ana me dixo. 10 grados, así. Eu dicía 12, 13, pero bueno, 10 grados hoxe. Donde fai calor en Santiago de Compostela, 28 grados, Que che parece? Era hora. Bueno, vamos a empezar con esta foliada da Xeixo. Y canto che veña en gana, mai disculpa que che diga, que che falta na cabeza, o que che sobra en barriga. Ai la lelo, la la, la lelo, ai la lelo, la lelo, la la, ai la lelo, la la, la lelo, ai la lelo, la lelo, la la. Contigo en contradición pode estar un grande amigo, dúbida máis dos que están sempre de acordo contigo. Ai la lelo, la la, la lelo, ai la lelo, la lelo, la la, ai la lelo, la la, la lelo, ai la lelo, la lelo, la la. Quen canta por conta súa quere ser con razón, antes gorrío na rúa que rei señor na prisión, ai la lelo, la la, la lelo, ai la lelo, la lelo, la la, ai la lelo, la la, la lelo, ai la lelo, la lelo, la la. Hai tanto burro a mandar en homes de inteligencia que ás veces dou en pensar se a burra me hai unha ciencia. Ai la lelo, la la, la lelo, ai la lelo, la lelo, la la, ai la lelo, la la, la lelo, ai la lelo, la lelo, la la, ai la lelo, la lelo, la la. Amigos, vamos a compartir con vostedes un artigo salido no Progreso de Lugo, firmado por Xosé Antonio López Silva, catedrático de latín, profesor na Universidade de Lisboa, en Portugal, e que fai referencia ao Día das Letras Galegas. O título é Repensar as letras galegas. Hipócrates advertía xa no século V antes de Cristo que os lugares pechados, sen circulación de aire nin renovación, producían enfermidade. Daquela crenza nacía a teoría dos miasmas. Non era cientificamente exacta, pero sí revelaba unha intuición fonda. Aquilo que non se renova acaba por adoecer. Sen ánimo de exaxerar ou polemizar, as letras galegas atópanse, en certo sentido, nunha situación de estancamento. Non están mortas, nin moito menos, pero quizáis levan tempo respirando o mesmo aire. Conservan prestixio institucional, producen programación, exposicións e discursos, pero dentro dun modelo que foi volvéndose progresivamente previsible. Coñecemos de antemán os ritmos, os xestos e o ton da celebración. Cando unha cultura perde a capacidade de sorpresa, converte os seus símbolos en rutina ou simple liturxia. Podemos volver os ollos á idea primixenia dos seus fundadores en 1963, cando desde a Real Academia Galega se propuxo honrar o latexo material da actividade intelectual galega. Por que non converter as letras nunha festa da literatura galega, aberta e participativa? O San Jordi catalán demostra que un libro e unha rosa nas rúas xeran máis centralidade cultural ca moitas programacións institucionais. Non se trata de imitalo, senón de aprender del. A cultura que acontece no espazo público convoca. A que se celebra en salas pechadas tende ao miasma. Tal vez tamén conviría reducir a frecuencia das homenaxes e abandonar a necesidade de escoller un persoeiro cada ano.
Facelo cada 2, por exemplo, permitiría un traballo máis demorado, rigoroso e profundo. Hai outras posibilidades, por que non romper tabús e honrar un autor vivo, escollido por un xurado amplo e representativo da sociedade civil galega. O gran paradoxo das letras galegas é que xeran homenaxes sen ter ampliado verdadeiramente a comunidade lectora. Non hai solucións máxicas, pero unha posible é constatar que Galicia precisa un espazo estable que sexa un lugar vivo, onde os textos se presenten, se lean, se escoiten, se discutan e se apropien polo conxunto da cidadanía. Os escritores non existen para ser contemplados a distancia, existen únicamente polos seus textos, para ser lidos, discutidos, contraditos e apropiados por novas xeracións. Galicia non demostra a súa fortaleza pola capacidade de lembrar os seus creadores, senón por seguir a necesitalos. Ás veces, unha cultura non precisa máis monumentos, precisa simplemente a abrir as fiestras. É tempo chegar de sentirnos irmáns. Falemos todos a fala dos nosos avós. Quen non fala a súa fala é que desprecia a súa nai. Na escola fala os pequenos, na rúa falemos nós. Na escola fala os pequenos, na rúa falemos nós. Canta, povo, canta, fala na tua lingua. Quen pode renegar dunha nai tan sofrida? Canta, povo, canta, dende o mar os piñeiros, dos librosos labregos, dos labregos os remos e os catro ventos, irmáns galegos. Falemos galego. Falemos galego. Temos que camiñar xuntos cada vez máis. Non podemos deixar que o povo rache máis. Con este canto Iván, eu quero lembrar que Galicia é a patria. Non o esquezas máis, que Galicia é a patria. Non o esquezas máis. Canta, povo, canta, fala na tua lingua. Quen pode renegar dunha nai tan sofrida? Canta, povo, canta, dende o mar os piñeiros, dos librosos labregos, dos labregos os remos e os catro ventos, irmáns galegos.
Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, ortesis y férulas, miembros superiores e inferiores. Bergantiños, con técnicos especializados, atendiendo en Chaná y Joaquín de Salterain. Teléfono 24 00 27 39. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, cando esta mañán tan fría son as 9:10 da mañán, son as 2:10 da tarde en Galicia. Vamos a ir hasta Santiago de Compostela, ali está a nosa querida amiga Mónica Rebolo, xornalista, autora do libro Bos días galegos, bueno, mamate de dúas nenas preciosas, vieira de prata do patronato, e creo, Ana, que con eso xa ten o seu ganado, é así? Sí, por suposto. Mónica, moi bons días. Moi bons días, Toni, moi bons días a todos, boas tardes aquí. Dicíades que tiñades frío por Montevideo, aquí temos unha calor que non se para, 30 graus agora mesmo en Compostela. Que bárbaro. Bueno, sabes por que te chamábamos? Porque supemos, chegou o noso conocemento, que foras compañeira de Begoña Camaño. Contanos un pouquiño dela, como era no traballo, como era na súa forma de vivir, na súa forma de pensar en galego. Ti que a conoceches tamén. Mira, Begoña Camaño foi unha das miñas primeiras compañeiras na Radio Galega. Cando entrei a traballar na radio no ano 97 xa, pois cadroulle así, pero foi unha das primeiras persoas coas que me coincidiu traballar. E despois moitas outras veces, sabes que son quendas que van, a veces traballas de mañá, outra de tarde e tal, pero con Begoña tocoume bastante traballar. Había unha diferencia de idade importante, eu era unha rapaciña de 20 anos, pero é unha destas persoas que sí que recordas, porque sobre todo pola súa vitalidade, pola alegría, polo compromiso, unha persoa tan comprometida, sen chegar a ter unha relación de amizade con ela, ni moito menos, que sempre foi profesional. A min sempre me chamou a atención aquela rapaza pois tan vital, que falaba tan alto, que protestaba cando había que protestar, que había un compromiso sempre nela, non? Incluso chegou a ser representante dos traballadores, presidenta do comité de empresa, non? En momentos complicados nos que, bueno, pues tiña que defender os nosos dereitos. E a min sempre me chamou a atención aquela rapaza e as broncas que tiña a veces por defender as súas ideas, non? E agora, tantos anos despois, lendo biografías, escoitando reflexións de xente que a coñeceu, que a tratou, que analiza xa o seu traballo, eu volvo a acordarme desa Begoña, desa Begoña que conocín eu con apenas 20 anos, tiña ela 30 e algo, e que ese compromiso, esa vitalidade, ese valor da amizade que tanto se está destacando nestes días, pois xa se lle vía, non? Xa se lle vía. A verdade é que é moi bonito, é unha sensación un pouco extraña, porque claro, é a primeira vez que me acontece, a min e a moitos outros, de coñecer de primeira man a persoa homenaxeada este ano coas letras galegas. Sempre unha persoa que che queda lonxe, que coñeces ao mellor polos textos, pero claro, ter tido un contacto directo, un coñecemento directo dela, pois é unha sensación un pouco extraña, pero tamén moi agradable, dache para pensar cousas que non pensarías, non? Se non é así. Mónica, caeu de sorpresa nos compañeiros da radio, en xeral, en todo o ambiente cultural de Galicia, o seu nomeamento para o homenaxe ao Día das Letras Galegas? Bueno, Begoña ainda non hai nin 12 anos que morreu, foi no ano 14, sabedes que para dedicarlle as letras é necesario que teña morto xa hai máis de 10 anos, entón estaba moi recente, non? Cando se nomeou, pero sí que había un empeño. Begoña, unha das súas cualidades, que estou agora decatándome en toda a súa dimensión, é a rede tan grande que construiu ao redor dela,
de amizades persoais, pero tamén de relacións profesionais dentro e fora de Galicia, por outros países incluso, non? Entón, había como un empuxe, como unha motivación, como un querer homenaxeala, non? Recoñecer o merecemento que ten Begoña para dedicarlle as letras galegas. Entón, a grande impulsora neste sentido foi Ana Romaní, amiga persoal súa, compañeira na Radio Galega e académica da Real Academia. Foi ela unha das propoñentes desta candidatura. Por suposto, pois recibiuse con moita satisfacción, con sorpresa, un pouco tamén polo que vos estou contando. Claro. Esa compañeira que coñecín, esa compañeira que compartín cousas boas, malas con ela, como todos, Claro. a homenaxeada das letras, mima. Pero está sendo unha homenaxe bonita, estánse facendo cousas moi chulas nos colexios, nas institucións, as súas propias amigas, esa rede enorme que teceu, xa vos digo, estánse sacando unhas publicacións moi chulas, moi bonitas. A fin de semana pasada houve un concerto tamén moi interesante aquí en Santiago, coas músicas que a ela lle gustaban. O feito de ter esa rede de amigas, sobre todo, artistas, escritoras, cantantes, pois ao final tamén a creatividade pois está a orde do día tamén nesta homenaxe das letras galegas deste ano, non? Claro que sí. Xosé Antonio López Silva, que é un catedrático de latín e profesor na Universidade de Lisboa, escribía no diario El Progreso, no periódico El Progreso de Lugo, que debía convertirse o Día de Letras Galegas durante 2 anos para que facer uns traballos máis rigurosos e profundos sobre a persona. E ten moita razón, porque eu pregunto, acórdense moitos de Xela Arias, de Luisa Villalta? Sí. Estás de acordo con iso? Estou de acordo en que as letras galegas que habería que repensalas, claro, reconfigurar. Ao final, aquí se converte moitas veces nun día festivo, que se cadra como hoxe te vas en batalla ou calquera cosa, que dicir, sen moito máis, con unha serie de actividades nos coles ou nos institutos, que a miúdo depende do profesor, o interese que teña o propio profesor, non? A min eso dame un pouco de mágoa. Este ano especialmente con Begoña Camaño, pero sempre todos os anos teño ese pensamento, que é flor dun día, que isto deberá durar, que, pois non sei se 2 anos, pero traballalo de outra maneira. Claro. O ano pasado foron unhas letras galegas moi especiais polo feito de dedicarllo ás cantareiras. Fixéronse cousas preciosas, era algo vixente, vivo. E eu creo que, pois, dende o ano pasado, pois, se debera fomentar esa reflexión de dicir, conectar as letras galegas ou esa homenaxe coa sociedade, que a sociedade que o poda vivir. Claro. Nenos, maiores, lectores, non lectores, que dicir, unha festa un pouco de todos, que sexa unha homenaxe a unha figura, pero tamén unha reflexión de quen somos como pobo, cara onde imos, que se fixo. Sí que habería que reconfiguralo. Claro que sí. Mismo Xosé Antonio leía a nosa compañeira Ana Lorenzo ora no editorial que podría ser a festa da literatura galega como no San Jordi en Cataluña, non? Sí, é algo así, algo que estivera vivo. Eu o ano pasado noteino moito coa homenaxe ás cantareiras. Foi unha cousa preciosa porque o baile, a nosa tradición, as nosas cantigas están vivos. Chegaba máis ao pobo, na xente nova. Exactamente. Entón, era precioso ano pasado sair e a topar bailes, a topar cantigas, a topar por todas partes, non? Entón, cando é unha escritora como Begoña, obviamente, xa non pode ser esa homenaxe, pero Begoña tamén non é unha escritora ao uso, é o que quero dicir. Ten 2 publicacións, ten moitos artigos e ten un traballo na radio que habería que reivindicar de alguna maneira, analizar e pararse a escoitar con atención. É o máis difícil, porque ben sabedes vos que o traballo na radio marcha polo aire moitas veces. Claro. Non queda escrito, non se pode rescatar 20 anos despois, moitas veces. Pero Begoña fixo un traballo na radio importante que creo que habería que escoitar e reflexionar sobre ele.
Mónica, en Galicia está habendo unha xeración de escritoras, de mulleres reconocidas, non? Como Iria Collazo, Nerea Pallarés, Lucía Solla, Ángel Banzas, precisamente dela que foi finalista no Planeta, no título Planeta. Crees que é o momento da novela galega e da apertura hacia do feminismo hacia a escritura, hacia as letras? Eu penso que sí, claramente. Xa non só este ano, senón hai tempo xa que as mulleres escritoras galegas se abren paso con forza. Cada unha co seu estilo, co seu relato, coas súas cousas que contar, en galego, moitas combinado con castelán ás veces, cada unha coa súa literatura, pero están petando con forza. Falaba outro día con alguén dunha librería que notaba eso, que a xente entra pedindo eses libros, eses títulos, o boca a boca, ben sabedes como é. Sí. Entón, pois tamén é un gusto, non? Rapaciñas novas que eu xa moitas veces me din nomes, mi má naceu no ano 90, pero cantos anos ten esta rapaza? E que escriben poesía, e que escriben narrativa, é un gusto realmente, non? Xente que empeza e que se chegará a formar e que seguramente acabarán sendo voces relevantes da nosa literatura. Crees que é un momento da novela galega? Penso que sí, pero penso que hai tempo que o é. Hai unha voz galega na novela importante, con cousas interesantes que dicir. Penso que o mellor, pois nos últimos anos se está valorando máis fora, se queres. Xente que mira o que se está publicando aquí. Está pasando tamén co cine, por exemplo. Claro. Hai anos que se fai, pero como que agora que ten un amplificador, como que a xente mira o que se está facendo aquí. Realmente hai cousas moi interesantes, voces moi diferentes, e que temos que explorar canto menos, non? Claro. Mónica, sigues pensando no mundo de migración americana despois do teu libro de Bos Días Galegos, dedicado precisamente a este programa de radio. Pero tamén tes publicado artículos sobre o mundo de migración, verdad? Sí. Eu dicías antes, presentábasme como mamá de dúas nenas. Agora mesmo supoño que o meu principal papel. Claro. E con orgullo e satisfacción, por suposto. Cada vez van máis grandiñas, entón cada vez dependen menos de min, por dicirlo de alguna maneira. Andarán nos 12 anos, non? Van pros 11 agora, en setembro cumpren os 11. Mándolles un saúdo porque me van escoitar, xa verás. Que ben, pois vamos a mandar un saudiño. Sí, que están escoitándovos e saben de vos, de vos perfectamente. A ver, Ana está se rindo, pois Ana quere mandarlle un bico por teléfono. Sí, unha aperta esas nenas que pues estou desexando coñecelas, Dora e Erea. Bueno, un biquiño para elas tamén. Claro que sí. Digo, esa faceta de mamá, simplemente, Toni, esa faceta de mamá ocupoume case en exclusiva nos últimos anos, entón, pois o que o meu traballo académico, demais, está como un pouco apartado. Pero sempre teño o corazón en Montevideo, por suposto, e un pouco tamén a cabeza aí. Ainda falaba, sei que falastes con Arturo Lezcano hai unhas semanas, escoitei a súa entrevista, falábamos entre os dous a raíz do libro que acaba de sacar, O País Invisible. Ese agarrarche o corazón da xente como a vos, non? Dos galegos que non están na Galicia territorial, que a él agarraron o corazón hai moito tempo e a min tamén. Entón, aínda que non esteas exercendo neste momento de investigadora, de escribindo ou demais, eso sempre está aí, e esa mirada sempre está aí, e eu cosas que están pasando agora mesmo no mundo, ese exemplo, eses galegos de fora sempre están aí, a verdade. Mónica, como che caeu que nos diran o Premio Galicia Cultura? Ai, que orgullo sentín, Toni, ben o sabedes, que orgullo. Claro. Eu temolo falado moitas veces, o que vos facedes ten un mérito enorme, é un traballo
é un traballo que moitas veces está agochado, témolo falado, non? Ten a súa trascendencia grande, pero ás veces aquí é descoñecido. Eu cando empecéi coa miña relación co Sempre en Galicia, que acabou sendo un traballo académico, que acabou nun libro, eu reivindicaba sempre o labor do que estades facendo aí, porque aquí moitas veces non se coñece, non? Claro. Penso que todo iso cambiou nos últimos anos por recoñecementos que vos deron, polo voso empeño por seguir, polas novas tecnoloxías que agora tranquilamente rescatamos unha audición de hai 3 semanas e a escoitamos, que dicir, todo iso cambiou moito, ben o sabedes. E tamén gracias a ti, gracias ao teu libro. E gracias a ti tamén, pues, porque claro, tócache un cachiño tamén de nós. Tócache un cachiño de nós. Encantada. Eu ese premio alegroume como se fora propio, porque sí, é verdade un pouco que estás dicindo, eu tamén formo parte de aí, sinto así, sí. Vamos. Foi tamén, pois é un premio merecidísimo, que oxalá que sirva para que a xente de aquí saiba o labor tan grande que está desfacendo Montevideo. Mónica, agradecemosche moito as túas palabras, que sempre son ben recollidas, e sabemos que a xente tanto do patronato está a estas horas coitando a nosa audición. Está escoitando e sabían que ibas a estar na radio, e onte incluso me chamaron algúns. A que hora vai estar Mónica? A que hora vai estar Mónica? Pois Mónica xa estuvo. Pois déxame mandar un saúdo enorme, porque é o que falamos, eu hai xente, Ana, Lorenzo, ainda hai pouquiño que puidemos tomar un café aquí en Compostela, que yo agradecín un montón, ben o sabe, pero poden pasar anos en vernos, ou que nos dá preguiza mandar un correo, unha chamada de teléfono moito máis, pero levo vos no corazón sempre. Mira, como pasa o tempo, a miña primeira viaxe a Montevideo foi no ano 2000, hai 26 anos, toda unha vida, quere dicir, bueno, pois hai algo moi especial que eu vos levo sempre no corazón e no pensamento. Entón, eu agora non vou a poñerme a dar nomes nin moito menos, pero toda esa xente que me acolleu, toda esa xente que sei que me quere, que sei que se interesa por min e que me recorda, eu tamén a eles. Mándolles un bico enorme, unha aperta enorme dende Galicia, dende logo que me acordo deles e que vos teño moi presentes na miña vida. Mónica, moitísimas gracias, un abrazo grande, un biquiño a esas dúas criaturas que están nacendo aí a carón da túa reira, a carón dunha nai culta, dunha nai bondadosa e dunha nai que queremos moito aquí en Montevideo. Unha aperta, Mónica. E vos, Toni. Bueno, vamos unha aperta grandísima para todos. Gustache Xavier Díaz? Moito, ainda estiven outro día con el. Ah, sí, pois vamos a escoitar o baile do Noró. Pois veña a bailar. Vais a bailar. Axúdademe a cantare, axúdademe a cantare, axúdeme o que quixere, axúdademe a cantare, se non vou enrouquecere, se non vou enrouquecere, ai a la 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 la. Esa bailadora que bonita é, debuxando voltas na punta do pé, na punta do pé, na punta do pé. Esa bailadora que bonita é. Baila de nenas, baila de, que o voso bailar me alegra. So voso bailar non fora, non estaba nesta terra. Logo cantas, logo bailas, logo cantas, logo bailas, logo te lo pelixeiro. Logo me faz arrimar as miñas mans o pandeiro, as miñas mans o pandeiro. Ai a la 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 la. Esa bailadora que bonita é, debuxando voltas na punta do pé, na punta do pé, na punta do pé. Esa bailadora que bonita
Bailade, nenas, bailade, que o voso bailar me alegra. Se o voso bailar non fora, non estaba nesta terra. Cantares e máis cantares, cantares e máis cantares, cantares e de cantares, teño a ucha nova chea, e un costal por desatar, e un costal por desatar. Ai, la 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 la. Esa bailadora que bonita é, debuxando voltas na punta do pé, na punta do pé, na punta do pé. Esa bailadora que bonita é. Bailade, nenas, bailade, que o voso bailar me alegra. Se o voso bailar non fora, non estaba nesta terra. Estaba aí por despedida, estaba aí por despedida. Hoxe aquí non canto outra. As señoras que me oian, do xumano me oian outra, do xumano me oian outra. Ai, la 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 la. Esa bailadora que bonita é, debuxando voltas na punta do pé, na punta do pé, na punta do pé. Esa bailadora que bonita é. Bailade, nenas, bailade, que o voso bailar me alegra. Se o voso bailar non para, non estaba nesta terra. Bueno, era o baile de Honoros, Xavier Díaz, qué bonita canción, ¿verdad? Bueno, vamos cas novas que nos chegan dende Galicia. Vamos a empezar, Ana, por esta que foi a movilización total en Santiago de Compostela, Sí, ¿no? o pasado domingo 17, Día das Letras Galegas, miles de manifestantes percorreron as rúas de Santiago en protesta polo que consideran unha emerxencia lingüística do galego. O lema da movilización foi Lingua Vital e o seu obxectivo foi expresar que a sociedade galega amosa o seu compromiso coa lingua e a vontade de que volva a todos os ámbitos. O presidente da Mesa pola Normalización Lingüística, Marcos Maceira, explicou que existe xa unha alternativa que inclúe máis de 300 medidas destinadas a solucionar a situación actual que vive o noso idioma galego. A coordinadora da plataforma Queremos Galego engadiu que pode facerse moito, incluso con pequenos xestos, como elixir o galego para realizar xestións administrativas. Bueno, outra vez o tema Lavacolla, ¿verdad? Sí, que agora parece que xa está pronto para Sí. operar novamente, rematadas xa as obras. O aeroporto de Lavacolla en Santiago está na etapa de comprobación de todos os sistemas que foron renovados. Están comprobando que todo este listo. O aeroporto permanecía pechado, como sabemos, desde o pasado 23 de abril. E a maioría do tráfico aéreo fora asumido pola terminal aérea de A Coruña, o aeroporto de Alvedro. Agora a reapertura de Lavacolla está prevista para o próximo xoves. Non ligamos nada, con No, eso. Non ligamos sí, nada. Cando fomos de viaxe tivemos que ir a Coruña, Exacto, Alvedro. cando nos tocou ir a recoller o premio, pois a chegada sí que foi a Claro. Santiago, pero logo a saída xa o aeroporto non estaba en funcionamento e tivemos que ir a Coruña. Sí. Claro que sí. A ver, que pasa? Como é un galego con pedigrí? Ah, bueno, mira, a profesora de Lingua Galega e Literatura Noemí García, levada por un profundo amor ao idioma galego, fixo un traballo de recopilación de palabras galegas en perigro de extinción e conclúe que aquel que aínda as utiliza no seu falar é un galego de pura cepa. O traballo de Noemí García busca conservar palabras que forman parte da identidade cultural de Galicia. Falaremos dela e do seu proxecto o vindeiro domingo. Ali imos falar o vindeiro domingo, estade atentos, de cales son algunhas destas palabras
que Noemí García está recollendo, as 5 palabras que ela di que, bueno, se ti segues a usar estas palabras, entón ti es un galego de pura cepa, un galego con pedigrí. Bueno, as costureiras tamén cantan, non? Como non van a cantar? Unha costureira que canta chámase Patricia González. É costureira de oficio, pero pandereteira de vocación. Trata de manter as dúas actividades, a costura e a pandeireta. E di que non é doado facelo. Xunto a súa parella, Alejandro Balbuena, formaron o dúo Acordeireta. Acordeireta que ten que ver de... exacto, acordeón e pandeireta, porque a súa parella toca o acordeón. Entón, o dúo Acordeireta. Cando comezaron tocaban en bares, pero logo foi converténdose nunha actividade máis profesional e veñen de presentar o seu segundo disco chamado Baixo os Remendos Nós. Baixo os Remendos Nós. Claro. Neste disco mestúrase música tradicional e poesía cun contido de reivindicación social que ten que ver co seu oficio de costureira, porque Patricia di o seguinte: dinme conta de que o cancioneiro popular nunca falaba ben das costureiras, coa excepción de Rosalía de Castro, que era a única que alababa as costureiras. Entón, tamén está reivindicado eso nos seus temas. E xustamente neste mes que o mes das letras galegas, o mes de maio, imos pasar agora un tema deste dúo Acordeireta, un tema que lles dedicaron a Begoña Caamaño, a homenaxeada no Día das Letras. Así que o seguinte tema que imos escoitar chamase Begoña Caamaño polo dúo Acordeireta. É unha especie de primicia, ¿no? Aquí sempre en Galicia este tema. Bueno, aquí sí, este tema nunca pasamos. Nunca pasamos. Vamos a escoitalo. Moi noviño. Vamos a escoitalo. Xornalista de Bocinde na radio con rigor, escribiches as novelas desfogando a tua dor, defendendo a nosa fala, apoiando a nunca máis as mulleres silenciadas. Do teu sorriso nunca se apague, que as túas verbas nos acompañen. Muller valente, muller de maio, agora sempre Begoña Caamaño. E o teu sorriso nunca se apague, que as túas verbas nos acompañen. Muller valente, muller de maio, agora sempre Begoña Caamaño. Feminista combativa como a pedra, como o mar, e fixeches da palabra un lugar para loitar, un lugar para loitar, un lugar para vivir. La historia ten justicia, nunca pode ser fugir. E o teu sorriso nunca se apague, a túas verbas nos acompañe. Muller valente, muller de maio, agora sempre Begoña Caamaño. E o teu sorriso nunca se apague, a túas
Bueno, vamos a facer un repaso pola colectividade, Ana. Sí, recordamos que aínda por esta semana, que é a última semana, a última oportunidade para visitar a exposición Galicia Bella no Mirador da Intendencia de Montevideo. Vai estar hasta os últimos días de maio, pero bueno, esta é a última semana deste mes, de maneira que xa non hai máis oportunidade que esta semana para ver a exposición Galicia Bella no Mirador da Intendencia de Montevideo. Temos tamén dúas novas que nos chegan dende a delegación da Xunta de Galicia en Montevideo, que son 2 programas que están abertos neste momento. O primeiro é o programa Reencontros con Galicia 2026. Para viaxes a Galicia, o requisito é ser un emigrante galego, ou seja, un emigrante nado en Galicia, maiores de 65 anos, que non teñan participado no programa desde o ano 2017. O programa, entón, Reencontros con Galicia 2026. Claro. Logo temos tamén o programa Retorna Cualifica Emprego 2026. Este programa está dirixido a quen teña entre 18 e 55 anos. Neste caso, sí, poden ser galegos ou descendentes de galegos, claro, teñen a ciudadanía. Sí, con ciudadanía española e que teñan algún vínculo familiar con Galicia. Facilítase a posibilidade de retornar a Galicia para traballar, ofrecen o pasaxe, unha axuda económica e un contrato de traballo. O prazo para anotarse neste programa vence a fins do mes de xuño, ou seja, hai aínda un mes por diante para buscar información e para poder inscribirse neste programa que se chama Programa Retorna Cualifica Emprego. A información para calquera dos 2 programas poden solicitala na delegación da Xunta de Galicia en Montevideo, na rúa Río Negro, esquina Maldonado. Bueno, temos que aplaudir a Ana a boa participación de público nos actos da celebración dos Días das Letras Galegas aquí en Montevideo. Ali estuveron o Valmiñor, a Casa de Galicia, Borgatanes xuntos, o Centro Galego e, como non, por suposto, o Patronato da Cultura Galega, non? Pero con moito público, todo eso, cal quere dicir algo, quere dicir que estamos entrando forte dentro das nosas posibilidades aí na xente. Agora, contame máis. Cada institución facendo... Claro, sí. O que pode. O que pode non é unha cousa bonita, por exemplo. Sí. O día que se celebrou o Día das Letras no Patronato, o grupo de parte dos integrantes do grupo de Galego 2 fixeron unha actividade preciosa, moi dinámica, na que as verbas estaban mezcladas con videos, con música, entón foi unha actividade moi bonita. Iso que faltaba xente que estaba no grupo de viaxe, non? Sí, pero, bueno, tamén, a ver, sí, a maioría da xente estaba de viaxe, ou seja, hai moita xente que non está aquí neste momento, que andan por Santiago de Compostela hoxe, pero o grupo fixo unha preciosa celebración do Día das Letras Galegas. Dime máis, a ver. Non estaba pensando, a ver, non quero esquecerme de ningún nome, pero puntualmente participaron nesta celebración por parte do grupo de Galego José Otero, Manuela Afonso, Fernando Novo, José Piñeiro e tamén Juan Carlos Bonabota na parte dos controis técnicos, así que parabéns para eles. Se olvidou de algún, perdonade. Non, creo que non, pero bueno, parabéns para eles que o fixeron moi ben. Bueno, vamos ter un lunch, non? Sí, bueno, no Patronato agora a próxima actividade é o lunch aniversario. O Patronato cumpre 62 anos de vida. Vámonos celebrar cun lunch aniversario que será o día 27 de xuño. Non quedan moitos lugares, a celebración vai ser no noso salón. É que vai hora de mañán, de noite e de tarde, a que hora non sabes ainda? De tardiña. Non sei se as 19 ou por aí, xa diremos a hora exacta máis adiante, pero será o día 27 de xuño.
lembrade que aqueles que queiran ir que non quedan moitos lugares, porque será como che dicía, no noso salón, e temos, bueno, un número. É un salón grande, pero tamén claro, hai moita xente que quere ir, entón. Pero sí, será entón o 27 de xuño, 62 anos do Patronato da Cultura Galega. Pois para o patronato vamos lle dedicar esta foliada de Cervido. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, ortesis y férulas, miembros superiores e inferiores. Bergantiños, con técnicos especializados, atendiendo en Chaná y Joaquín de Salterain. Teléfono 24 00 27 39. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo.
Bueno, amigos, no noso corruncho cultural de hoxe vamos a traer a ustedes un estupendo artigo sobre o Castelo de San Antón, porque se vostedes vai polo paseo marítimo da Coruña, atoparase unha construción histórica que, co paso dos anos, pasou por moitos ben diferentes usos. Estamos a falar, como lles dicía, do Castelo de San Antón. Escoiten. Nunha pequena illa na Baía da Coruña había, antigamente, unha pequena ermida dedicada a Santo Antón. Naquela época servía como refuxio de mariñeiros que chegaban enfermos das súas longas viaxes en barco e facían ali a corentena. Naquela época non existía un enlace material entre a illa e a costa da cidade, polo que existía un servizo de botes que partían desde o porto do Castelo e chegaban á porta de San Miguel na cidade. O enlace da illa coa terra foi proxectado no século XVIII e realizado a mediados do século XX. Pero, cando se fixo o Castelo de San Antón? Xa o rei Carlos V recomendara a construción de 3 fortalezas na baía para mellorar a defensa da cidade dos atacantes que viñan polo mar, pero a construción do castelo comezou recén no século XVI, máis precisamente no ano 1587, sendo xa rei o seu fillo Felipe II. A obra foi dirixida polo enxeñeiro Pedro Rodríguez Muñiz e formaba parte dunha estrutura defensiva que integraban, ademais, o forte de Santa Cruz e o de San Diego. Estaba aínda en construción o castelo de San Antón cando 2 anos máis tarde, en 1589, a cidade sufriu o ataque do pirata Francis Drake. Desde as súas murallas, aínda incompletas, 2 compañías de soldados e varios cañóns defenderon o flanco sur da cidade. E que pasou despois? Pero as súas murallas, deseñadas para enfrontar aos barcos e a artillería do século XVI, perderon a súa eficacia militar co paso dos anos, cando xa os grandes galeóns eran máis altos que as murallas do castelo. Foi así que a partir do século XVIII e ata mediados do século XX mudou a súa función e pasou a ser utilizado como prisión. Pasaron por ali presos famosos como o marino e explorador Alessandro Malaspina, que estivo encerrado en San Antón durante 10 anos, acusado de alta traizón por Manuel Godoy, home de confianza do rei Carlos IV. Tamén pasaron por San Antón Melchor de Macanaz, ministro de Felipe V, perseguido pola Inquisición, e Augusto González de Linares, científico encarcerado por defender a liberdade de cátedra. Pero tamén, de triste recordo, foi lugar de reclusión para os represaliados pola ditadura franquista. En 1949 foi declarado Monumento Histórico Artístico e, dende 1994, é ben de interés cultural. Actualmente funciona ali o Museo Arqueológico e Histórico de A Coruña, inaugurado en 1968, logo de 4 anos de refacciones para adaptar e mellorar o edificio. O museo conta cunha ampla colección de arte medieval e importantes pezas de orfebrería da cultura castrexa. Consta de 3 seccións: arte relixioso e funerario medieval, arqueoloxía e prehistoria e historia da cidade e de Galicia. Ademais destes contidos, a visita complementase cun percorrido pola arquitectura do castelo. Bueno, vamos é unha visita obrigada. Claro que sí, estando indo a Coruña é unha visita obrigada. E ademais moi bonito o panorama, é un sitio moi bonito. Sí. Vamos a escoitar a historia de Galicia por o grupo Aquenlla. A historia de Galicia ocupa pouco, ten brevedade case desagouco. O menurio heroico e inmortale, a noita irmaniña e comunale. A libertad ardendo en pura arela, ou
noso mariscal pardo de Cela. Escoito de sosecos redentores na romántica voz dos precursores. Ese fixo guieiro e profecía en Antolín Faroldo e Rosalía. Heroicos fusilados de Canale, versos de curro, signo de bondade. Pilar Ponte, Don Ramón o de Cambados, Bóveda e Castelao os emigrados. Os tempos ainda non son chegados, os tempos ainda non son chegados. A historia de Galicia ocupa pouco, en brevedade case desalouco. Semella que ti estás contra a vida, o galego resignado e suicida. Bueno, amigos, vamos a repasar un pouquiño estes programas de reencontros, se che parece, Ana. Bueno, recordamos que están o programa Reencontros con Galicia para viaxes a Galicia para galegos maiores de 65 anos e o programa Retorna Cualifica Emprego para aqueles galegos ou descendentes que queran retornar a Galicia entre 18 e 55 anos. Ofrécenlles pasaxe, axuda económica e un contrato de traballo. Recorda tamén o lunch, ¿no? O lunch do patronato será o 27 de xuño e queremos saudar tamén a presenza que por estes días estivo en Montevideo o ministro de Política Territorial e Memoria Democrática de España, Ángel Víctor Torres, que estivo en Montevideo, tamén nunha celebración que se fixo na Embaixada de España polos 300 anos da Fundación de Montevideo. Pois moi ben, benvido entón ese ministro aquí a Uruguai. Amigos, terminamos por hoxe. Carlos Condeza nos controles técnicos, como sempre, un traballo 10 puntos. Aquí decimos adiós, aquí desde CX12 Radio Oriental, e volvemos o domingo ás 9 da mañá. O próximo domingo, exactamente, a todo o domingo. Hasta o domingo. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe, e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.